Atopámonos nas instalacións do IES Plurilingüe San Rosendo, en Mondoñedo, na Mariña Lucense, máis concretamente na finca A Granxa, que pertence a este instituto. Aquí, ademais, ao ser instituto de dar as ensinanzas de educación de ESO e bacharelato, tamén temos formación profesional. Dentro destas instalacións da granxa, desta finca, estanse a impartir ciclos da familia profesional agraria, aqueles que están relacionados sobre todo con forestais. Entón temos o ciclo superior de xestión forestal e do medio natural, o ciclo medio de aproveitamento e conservación do medio natural, un FP básica de agroxardinería e composicións florais e un modular superior de paisaxismo. O ciclo medio que temos ofertámolo tanto en ordinario como en modalidade dual. Nesta parcela que temos de aproximadamente 3 hectáreas, completamente destinadas á formación profesional, hai varios espacios específicos e dedicados á realización de prácticas. Ademais da propia parcela en sí, que é unha parcela amplia con plantacións e espacios para poder realizar prácticas no exterior, temos o taller como tal para poder facer todo aquelo que ten que ver co mantemento de tractores, de máquinas grandes. Logo temos un taller máis pequeno específico en maquinaria lixeira, motoserras, desbrozadoras, sopladores, cortasetos, para facer mantementos afiados e donde están todos os EPIs pertinentes para o traballo. Hai unha aula polivalente que ademais é laboratorio, na cal se poden facer numerosas prácticas que teñen que ver con ese eido, tanto con de produción de planta, cultivo in vitro, cultivo de micelios, micorrizas, etcétera. Dispoñemos de tres invernadoiros no centro, adicados un deles á produción de planta, o outro á produción de, digamos, cultivo, inicio da produción, donde se levan a cabo práctica tamén de produción de planta e semilleiros, e un umbráculo que agora mesmo temos en obras para adaptalo a un proxecto no que estamos metido de micelios, para que un tercio de ese umbráculo se dedique á produción de cogumelos. Hai unha parte dedicada ao que é o estudio da flora e da fauna nos módulos de xestión cinexética, piscícola e en botánica, e a xestión de montes, que o módulo é, pois, máis dirixido ao que é a xestión dos espacios forestais, ao inventario forestal, a como realizar repoblacións, módulos de control de plagas, que tamén se aprende, pois eso, tratamentos fitosanitarios, como se controlan plagas e enfermedades. E despois hai todo un campo dedicado á conservación, a conservación do medio natural e a educación ambiental, que valdría para guías de educación ambiental. Hai un tipo de xestión forestal que non é a que normalmente, a canónica que normalmente estudiamos, que ten que ver con aproveitamentos multifuncionais do monte, que é algo que no sector pois a veces se queda un pouco de man, porque sobre todo se adica á extracción de madeira, pero realmente o monte, aquí ensínalo nolo ben, aporta moitos outros recursos que se poden explotar, algo que tamén estamos aprendendo neste ciclo como formas de potenciar o noso traballo no mundo forestal. Pois o proxecto no que estou traballando trata da produción de cogumelos con ensaio de micelios. E este consta de tres fases: o illamento do fungo, a propagación e o cultivo en algún medio orgánico, como pode ser madeira, pacas, grans. Este proxecto ten a importancia para facernos ver que non só hai os típicos aproveitamentos que todos coñecemos, como poden ser os aproveitamentos madeireiros ou de pastos, senón que tamén podemos ter un aproveitamento de cogumelos e poder xerar así outro tipo de economía. Bueno, pois decidín facer o ciclo porque fai 30 anos que estudiei, daquela era outro tipo de educación, entonces pois por reciclarme un pouco, poñerme ao día, se usa moito as novas tecnoloxías, cousa que cando eu estudiei pois non había tecnoloxía ningunha. A miña experiencia laboral dentro das prácticas de Seaga foron bastante boas e bastante completas. Empezamos bastante rápido e sobre todo tuvimos pola costa de Ribadeo, Mondoñedo, facendo tamén supervisións no Camiño de Santiago. Porcentaxe que temos de alumnos que se incorporan ao mercado laboral é moi alta. Eu creo que polos números que fixemos está por riba do 87%, sempre relacionadas con esas primeiras empresas nas cales fan as prácticas estes alumnos. Entón eu creo que é unha moi boa posibilidade, ademais no futuro todavía habrá máis posibilidades de inserción laboral neste mundo rural que nos rodea e que está rodeando Mondoñedo. Con todo isto, simplemente recomendarvos que veñades a formarvos con nós, a recibir unha formación punteira, con tecnoloxía, como podedes ver no vídeo, no cal os alumnos se atopan cómodos e salen cunha formación adecuada para a inserción e incorporación ao mercado laboral. Un saúdo a todos e esperámovos no IES Plurilingüe San Rosendo, en Mondoñedo.